toda unha vida pintando, dando cor e forma case que mecánicamente. Pero esta vez é diferente. Esta vez non son eu quen pinta, é o corazón. Hai cores que son puro sentimento. Selección Galega, Selección de Uruguai. 29 de decembro ás 21 horas no Multiusos de San Lázaro. No Ribeiro hai mans que souberon unir a tradición e a modernidade. Ribeiro con denominación de orixe. Un gran viño. Está claro. Selección Galega, Selección de Uruguai. CaixaNova, patrocinador oficial da Selección Galega de Fútbol. Descubre un poder de atracción nunca visto. O poder do imán antigraxa. Novo Fairy Espuma Activa. A súa espuma acaba coa graxa máis difícil. Con 8 veces máis poder que un